vamos. O primeiro asunto, o primeiro acordo, coñecido xa, pero hoxe foi adoptado de xeito formal, foi o que nos leva a outorgarlle a Medalla de Ouro de Galicia, que é a maior distinción, como saben, que se concede á nosa comunidade autónoma, a Princesa de Asturias, que vai concluir a vindeira semana a súa formación na Escola Naval Militar de Marín. Un recoñecemento a súa presencia en Galicia, a pegada que isto ten, a relación da Casa Real con Galicia, moi ben sellada, tamén a nosa tradición mariñeira e este centro de ensino militar que está ubicado na provincia de Pontevedra. Queremos representar con isto o cariño sincero que estou seguro que a maioría do pobo galego sinte pola princesa Leonor e pola coroa española. Por lo tanto, o vindeiro luns, 14 de xullo, terá lugar a entrega solemne desta medalla nun acto en Santiago de Compostela, que será, ademais, xusto 2 días antes de que se celebre a tradicional entrega de despachos na Escola Naval Militar de Marín, que este ano, según se nos anuncia, contará coa presencia tamén dos reis de España. Entrando xa nos asuntos ordinarios de Consello, primeiro, a proposta do Consello de Educación, dentro da actividade intensa que desenvolvemos en verán para ter a punto os centros educativos cara o vindeiro curso e a posibilidade de aproveitar que non hai actividade lectiva, as vacacións escolares, a facilidade que iso supón para facer reformas, hoxe fixemos balance en Consello da Xunta de Galicia das obras e tomamos coñecemento que se van realizar durante este verán. Este verán a Xunta vai destinar 106 millóns de euros a realizar máis de 300 obras en centros escolares de toda Galicia. Tanto como decir que un de cada 5 centros vai ter algún tipo de reforma, algunhas grandes reformas e outras pequenas, pero tamén necesarias, durante este verán. É certo que o grosso das obras irán as de gran envergadura, algunhas xa están iniciadas, pero terá unha actividade moi intensa, aproveitando, insisto, a falta de actividade lectiva durante o verán, outras vanse iniciar agora. Son 103 millóns, decía, 83 obras de gran envergadura, ampliación, rehabilitacións, nova construción, cambios de cuberta, 3,2 millóns para pequenas obras, 227 en 194 colexios e institutos. Pintar, cambio de fiestras, mellora de electricidade ou fontanería, cambio de luminarias. Por darlles algún dato máis, por provincias, a Coruña concentra a maioría das obras, 131, Lugo e Ourense 60 cada unha, Ourense 60 cada unha e Pontevedra 59. Das grandes obras que concentran a maioría dos investimentos, decía que hai algunhas que xa están iniciadas e que terán a maior actividade durante estes meses de verão. Son 34. E hai 49 que vanse licitar ou mesmo iniciar durante estes meses de verán. Por exemplo, as rehabilitacións integrais do Instituto Alfredo Brañas de Carballo, do Manuel Murguía de Arteixo, a construción do novo colexio de Milladoiro ou a reforma de instalación eléctrica no colexio Pedro Barría de la Maza de Sada. Todas estas estánse adxudicando agora e empezarán, ou xa están adxudicadas e van a empezar inmediatamente, se non empezaron hai uns días dende que rematou a actividade escolar. Cambio de asunto, a proposta da Consellería de Vivenda, que ten unha encomenda de xestión. Recordarán que veu o Consello da semana pasada, a Consellería de Educación encomendoulle a todas as actividades necesarias para licitar e construir o novo Instituto Domingo Villar no barrio de Navia, en Vigo, onde estamos facendo ademais unha actividade moi intensa de construción de vivenda protexida, 1.600 vivendas, o cal vai supoñer, ademais xa da numerosa poboación que vive neste barrio, onde se concentran moitas vivendas que xa existen de protección construídas no seu día pola Xunta de Galicia, estas 1.600 vivendas o que fan é adiviñar, é fácil de adiviñar que unha vez que estén xa construídas e con xente vivindo, tamén vai haber unha demanda escolar importante. Para iso se construye este instituto por 19 millóns de euros. Acordamos a licitación, farase de xeito inmediato, 21 meses de execución e será o primeiro centro escolar diseñado 100% o abeiro do Plan de Nova Arquitectura Pedagóxica con capacidade para 700 alumnos e alumnas. A proposta da Consellería de Cultura, a cambio de acordo, hoxe demoslle luz verde a convocar 11 bolsas de formación no Centro Ramón Piñeiro
para levar a cabo diversos estudios sobre a nosa lingua, sobre o galego. É unha beca máis que o ano pasado, en total 300.000 euros para, durante 2 anos, contratar, promover investigación sobre o noso idioma en todos os puntos de vista, lingüístico, literario, histórico ou antropolóxico. A proposta da Consellería de Medio Ambiente hoxe aprobamos, cambio de acordo, iniciar os trámites para seguir actualizando. Xa se iniciaron no pasado coa provincia de Ourense, pero ahora xa imos co resto da nosa xeografía o actual Plan Galego de Cartografía e Información Xeográfica para, utilizando todas as posibilidades novas tecnoloxías, ter unha información disponible sobre o noso territorio que permita unha ferramenta moi útil, redactar plans de ordenación urbana, planificar viarios, moita información para profesionais que teñen que actuar sobre o terreo que se surten desta información, tamén para os cidadáns que poden acceder de xeito sinxelo a estes datos, para as empresas. Bueno, en definitiva, abarcar este acordo supoñe ir redactando de aquí ao ano 2028-2029 a totalidade, volver a cartografiar con todas as posibilidades que ofrecen as novas tecnoloxías a nosa xeografía. Vais a ampliar o visor web para que, como decía, calquer cidadán poida consultar calquer área na que estén os terreos que lle interesen e ter toda a información sobre os posibles usos deses terreos e vaise cartografiar a toda a comunidade a escala 1:5000, pero con xa o estaba, pero con ferramentas e cun diseño de hai moitos anos. Esta cartografía vai incorporar todas as posibilidades que ofrecen agora as novas tecnoloxías e, xa digo, no ano 28-29 rematará esta cartografía que estamos facendo. Xa hai agora mesmo 80 concellos da provincia de Ourense e seguiremos ata os 313 con este plan que os aprobamos. A cambio de acordo, a proposta da Consellería de Medio Rural, co fin de seguir colaborando coas 35 denominacións de orixen e indicacións xeográficas protegidas que en Galicia velan pola promoción, pola comercialización e pola produción axeitada de moitos alimentos de calidade, viños de calidade. A Xunta de Galicia colabora para que poidan seguir facendo este labor e deso vai o acordo que hoxe adoptamos, 540.000 euros en total, para seguir colaborando con todos as denominacións de orixens e indicacións xeográficas protegidas. As axudas poden ir dende os 5.000 ata os 46.000 euros para cubrir os gastos correntes que teñan, gastos de alugueiro, gastos de enerxía, para o seu funcionamento diario, en definitiva. Cambio de acordo, a proposta da Consellería de Política Social, dentro do programa de axuda ao emprendemento femenino, o programa EMEGA, levamos a varias edicións, 27 millóns de euros, que serviron durante estes anos para apoiar 2.050 proxectos e promover proxectos impulsados por mulleres, na súa maioría mulleres jóvenes, ademais, que emprenden por primeira vez, van xerados moitos empregos, máis de 3.000, e, ademais, moi repartidos por toda a xeografía. 254 concellos hubo ali algún proxecto que no seu momento tuvo apoio do EMEGA. Pois continuamos con esta liña e hoxe lanzamos unha nova convocatoria por 5 millóns de euros para impulsar proxectos empresariais promovidos por mulleres en Galicia. As achegas poden ser ata 42.000 euros para se as empresas son de base científica ou tecnolóxica, es que neste momento imos impulsar especialmente. 22.000 se falamos de novos proxectos, non da ampliación ou transformación de outros que xa poderían existir, que tamén poden ter axudas. E estas axudas veránse incrementadas tamén con cantidades suplementarias se é necesario algún tipo de axuda para promover a conciliación familiar que permita ás mulleres emprendedoras desenvolver o seu labor. Cambio de acordo de Consellería, hoxe acordamos colaborar co Concello de Pontevedra, coa Diputación de Pontevedra e co Concello de Silleda para executar unha obra importante que vai facilitar nunha das principais arterias do casco urbán de Silleda, a Avenida do Parque. Esta vía vertebra toda a localidade, necesita unha transformación integral e, polo tanto, son 750.000 euros. A Xunta de Galicia aporta 105.000, os restos serán aportados pola Diputación de Pontevedra e polo Concello de Silleda para executar unha transformación integral nunha vía que, insisto, é fundamental na mobilidade en Silleda e que a día de hoxe presenta importantes deficiencias de accesibilidade e seguridade viaria.
E outro acordo, a proposta da Consellería de Infraestructuras, hoxe aprobamos licitar as obras de urbanización para habilitar a primeira área de servizo na AG 53, que vai estar á altura do Concello de Maside, e que vai contar, ademais, con 2 aparcadoiros. En total, son 3,6 millóns de euros para urbanizar toda esa zona e construir un aparcamento disuasorio de 94 plazas e tamén un estacionamento seguro para profesionais, para camións, para 36 camións, terá peche perimetral, videovigilancia, servizos para que poidan asearse e descansar, e despois faremos toda esa urbanización para que se instale sobre eses terreos un área de servicio con gasolineira, tenda, o que solen ter as áreas de servicio que están neste tipo de vías. E outro acordo, o último da Consellería de Vivenda, seguindo, como todos os consellos, coas acordos que imos traendo para cumprir ese objetivo de duplicar o parque de vivendas, hoxe acordamos licitar o proxecto de construción de 24 vivendas de promoción pública nun dos terreos que nos cedeu o Concello de Lugo, na rúa Ángelo Colochi. Concretamente, son 196.000 euros, casi 200.000 para redactar o proxecto, 24 vivendas, ven desa cesión de parcelas que asinamos hai pouco co Concello de Lugo, e con esta licitación xa temos en marcha todas as que son necesarias para cumplir o obxectivo de construción no Concello de Lugo coas 6 parcelas que nos cederon no seu momento. Cambio de acordo e de Consellería, proposta da Consellería de Economía, hoxe acordamos convocar, é o segundo ano, o ano pasado foi a primeira vez, axudas para seguir promovendo proxectos sostibles e de carácter social entre as PEMES e autónomos galegos. É 1 millón de euros, tivo moito éxito esta convocatoria o ano pasado e, por lo tanto, repetímola, o objetivo é axudar as PEMES a reducir os seus consumos de recursos naturais, a xerar menos residuos e tamén a impulsar a responsabilidade social na empresa. Poden recibir axudas de ata 60.000 euros para melloras enerxéticas, envases e pacalle insostible ou colaborar en proxectos sociais dende a propia empresa. A proposta da Consellería de Emprego, cambio de acordo, os acordamos ratificar o compromiso xa vixente na Xunta de Galicia, que é necesario volver a renovar para este ano, de que, cando menos, o 6% dos contratos que realice, que se liciten dende a Xunta de Galicia, sexa con centros especiais de emprego ou con empresas de inserción laboral. Isto supón un investimento de alrededor de 3 millóns de euros, algo máis, e con isto a Xunta de Galicia sigue o seu compromiso, iniciados hai tempo, de colaborar con estas entidades, adicarlles unha parte da súa contratación, especialmente en sectores, en servizos que son obxecto social destas entidades, estas empresas de inserción laboral ou entidades centros especiais de emprego con entidades sin ánimo de lucro. Estou falando do sector da hostelería, servizos sociais ou sector forestal, que é onde máis se concentran os contratos que estamos facendo. A proposta tamén da Consellería de Emprego, outro acordo, hoxe reforzamos con 1,2 millóns de euros adicionais 2 programas dirixidos a promover a contratación de xente moza. Por un lado, investimos 11,5 millóns de euros en total, despois da engádega que hoxe acordamos, para impulsar 2 tipos de contratos. Uns de formación para menores de 30 anos, había 6,7 millóns e engadimos 468.000 máis. Isto vai permitir contratar a 35 mozos máis e, por outra banda, 737.000 euros a maiores da partida, que ora queden 4,8 millóns de euros, para contratar mozos que se adiquen á investigación ou a traballos de I+D, normalmente nos centros de excelencia que existen en Galicia, nos centros que teñen as empresas. Isto vai permitir contratar a 33 persoas máis. En total, xa digo, 1,2 millóns de euros para chegar aos 11,5 destinados a fomentar a contratación de xente moza ata 30 anos. E o último acordo da Consellería de Emprego ten que ver coa unha reforma importante, un redeseño integral das políticas e das convocatorias de axudas que se fan para axudar a persoas desempregadas na súa formación. En total, acordamos destinar hoxe 50 millóns de euros a unha nova orden de axudas para
mellorar as competencias profesionais de alrededor de 12.000 persoas desempregadas, pero, como decía, cun importante rediseño do que se viña facendo a toda agora. Que buscamos? Que sexa un sistema máis flexible, adaptar a duración, non teñen por que ser tan longos si as empresas que poden contratar estas persoas que demandan este tipo de formación non necesitan unha duración tan grande. Incidimos moito tamén na necesidade de que haxa un contacto moito máis estreito entre as empresas posibles empregadoras e os centros de formación e tamén queremos asustar cada vez máis os cartos que se empregan en formación á demanda real e, polo tanto, hai que, para subvencionar este tipo de cursos, os centros de formación teñen que cubrir como mínimo un 30% das prazas que ofertan, senón non poderán ter axudas da Xunta de Galicia. Incorporamos as microformacións, incidimos moito máis en que os centros de formación que tradicionalmente facían períodos moito máis longos e cursos moito máis longos vayan moito máis polas microformacións que poden ter entre 30 e 40 horas e cada vez incidiremos máis a hora de subvencionar en que as formacións se desenvolvan tamén en contornas reais de traballo, que haxa unha parte práctica dentro da propia formación, aínda que non sexa na empresa que despois vai contratar estes traballadores. En definitiva, un rediseño, creo que é necesario, destas axudas de formación para conseguir que todo sexa máis áxil, máis flexible e, sobre todo, máis ligado ás demandas reais das empresas que necesitan este persoal formado, pero a formación específica que elas teñan que indicar. Cambio de acordo de Consellería, a proposta da Consellería de Facenda e logo do acordo que adoptou o Goberno Central na semana pasada e que era necesario para que nos poidéramos tomar este acordo, era necesario que se nos dera autorización para facer efectiva a suba salarial nos orzamentos do 2025 do 0,5, que viña xa acordado, pero que necesitábamos esta autorización e que vai ter efectos retroactivos dende o 1 de xaneiro do ano 2024. Por lo tanto, o que acordamos hoxe foi comenzar a aplicar na nómina xa deste mes de xullo o incremento salarial aos empregados públicos autonómicos. Vai haber un pago adicional nunha sola mensualidade para un soldo medio da Xunta de Galicia, serán 393 euros brutos divididos entre as nóminas de xullo e de agosto. En xullo aborase a cuantía correspondente ao incremento salarial do 0,5% dende xaneiro deste ano ata o mes de xullo, incluído, e en agosto o que se aborarán son os atrasos dende o 1 de xaneiro de 2024 ao 31 de decembro do ano 2024. E a partir da seguinte nómina xa será a suba do 0,5% en cada nómina de cada traballador público da Xunta de Galicia. O custo total son 53 millóns de euros para as arcas públicas autonómicas. Cambio de acordo de Consellería, a proposta da Consellería de Sanidade, dous acordos en materia de sanidade. O primeiro, acordamos destinar 40 millóns de euros a adquirir de xeito centralizado, con aforro anual de alrededor de 1 millón de euros, adquirir, como decía, próteses e dispositivos relacionados coa especialidade de cardioloxía. Para solucionar problemas nas válvulas cardíacas, faise esta adquisición centralizada de 40 millóns. 35,6 para mercar próteses que permitan facer intervencións valvulares por vía percutánea, é dicir, sin necesidade dunha cirurxía aberta, isto sobre todo en pacientes de alto risco que non poden ou non deben soportar unha cirurxía convencional, resulta especialmente útil, porque é moito menos invasiva, e despois, isto sería o grosso da adquisición, e despois habería 4,7 millóns para válvulas destinadas a insuficiencia mitral e tricúspide, para traducir un pouco máis, permite mellorar algúns dos síntomas que causan patoloxías como a fatiga ou a disnea e tamén poderán ser implantadas por vía percutánea e, polo tanto, non ter que recurrir a operacións. Como decía, a compra centralizada vai supoñer un aforro mínimo de 1 millón de euros ao ano. A compra faise para os suministros dos vindeiros 2 anos. Outro acordo, importante acordo de sanidade, decía, ten que ver coa tratamento da sanidade pública das chamadas enfermidades raras, que son aquelas patoloxías que teñen unha incidencia de 5 casos ou menos por cada 10.000 habitantes. En Galicia, a día de hoxe, hai máis de 5.000, ao redor de 5.200 pacientes
diagnosticados cunha enfermedade rara. E, polo tanto, levamos anos traballando con estes pacientes, xa está en marcha, hai unidades específicas para o tratamento de enfermidades raras en Coruña, Santiago e Vigo, xa registraron casi 6.000 consultas desde que están en funcionamento. Temos, ademais, o cribado neonatal pois máis completo de España, analízanse moitísimas posibles patoloxías, moitos máis das que é obrigatorio a nivel de sanidade en todo o país, e, ademais, cada ano imos incorporando o cribado de novas patoloxías, unha maneira de detención temperá e de tratamento canto antes. Pois o que fixemos hoxe foi aprobar a Estrategia Galega de Enfermidades Raras con vixencia deste ano 2025 ata o ano 2030. É un investimento importante, casi 400 millóns de euros, destinados a reforzar os servizos de rehabilitación e, como decía, seguir ampliando as patoloxías que se controlan a través dos cribados neonatais. Como decía, unha das prioridades da nova estrategia vai ser facilitar o acceso dos pacientes a rehabilitación. A maioría destes pacientes, destes doentes, necesitan rehabilitación. Fisioterapeutas, logopedas, psicólogos. Imos poñer en marcha, dentro desta estrategia, un servicio de rehabilitación a domicilio para pacientes con enfermedades raras que necesiten estes tratamentos de fisioterapia, sobre todo. E imos incorporar tamén a tecnoloxía robótica nos servicios de rehabilitación, moi útil, ademais. Como decía, imos seguir ampliando o número de patoloxías que se poden detectar no cribado neonatal. Actualmente son 37, moitos máis, como decía, das que son obrigatorias a nivel nacional, e queremos chegar no horizonte desta estrategia, ata o ano 2030, a incorporar outras 12 patoloxías. Tamén buscamos reducir os tempos de espera para probas e diagnósticos e, por suposto, garantir o acceso aos últimos tratamentos que vayan surxindo. Isto sería a estrategia xeral que os aprobamos. E, ademais, xa dentro desta estrategia, un primeiro acordo para que sexa executivo a maior brevidade é un que nos debe investir 1,3 millóns de euros para poñer en marcha unha plataforma que permita que os nenos e nenas que teñan unha enfermidade rara poidan ser atendidos con todas as garantías a través de teleconsulta por médicos de toda España. Por que facemos isto? Porque moitas veces os centros de referencia para determinadas enfermedades están fora da comunidade autónoma. Isto obriga ás familias, os rapaces e rapazas que teñen esta enfermidade, as súas familias, lóxicamente, a desplazarse simplemente para unha consulta. E, polo tanto, coa telemedicina agora mesmo podemos aforrar moitos desplazamentos. Haberá casos en que sexa necesario, pero outros moitos casos en que se poida evitar a través desta plataforma específica e dedicada en exclusividade a tratar este tipo de enfermidades que se vai poñer en marcha en toda esta estrategia, pois de xeito a maior brevidade posible. Será o primeiro acordo executivo desta estrategia, xa está prácticamente ultimada. E último acordo, recordarán que un dos compromisos do último debate da autonomía, o DEA, foi un que ten que ver, foi naquel momento, chamou moito a atención, ademais, polo que significaba unha chamada de atención respecto á caída que se estaba producindo nos hábitos alimentarios respecto do consumo dos excelentes produtos do mar que temos en Galicia, excelente calidade, pero é certo que unha tendencia pois casi a nivel nacional, europeo e casi mundial. Galicia non é allea, pero sí que especialmente perxudicada pola nosa potencia en capturas e en elaboración de produtos do mar nos está afectando especialmente. Por lo tanto, hai moitas medidas postas en marcha. Seguimos reclamando un tratamento fiscal respecto do IBE que permite estimular o consumo. Non depende de nós, o que sí que depende de nós é poder poñer en marcha o que se chamou naquel momento, se coñecía así como o bono peixe. Por lo tanto, o que fixemos hoxe foi aprobar a orden para poñer en marcha este bono peixe, que vai supoñer ata 50 euros por consumidor para mercar nos comercios galegos un investimento total de 2,5 millóns de euros de xeito inicial. Poñémolo en marcha e a partir de agora o gallá sirva como chamada de atención e, ademais, que vai ter, sen dúbida, unha efectividade, se agardamos, na mellora dos hábitos de consumo de produtos do mar galegos. Pero, para explicarlo máis polo miúdo, dou a palabra á conselleira.
Hola, bo día a todos. Bueno, bo día. Hoxe, como explicou o presidente Rueda, hoxe o Consello da Xunta ven de tomar razón da aprobación da orde pola que se establecen as bases reguladoras para a concesión de axudas do programa de dinamización e incentivo do consumo de peixe e marisco frescos a través dos bonos peixe en peixerías. Como dixo o presidente, foi un dos compromisos anunciados no debate de Estado de Autonomía no mes de abril. Foi unha medida, facer notar, que tuvo moi boa acollida tanto por parte do sector da cadena Maindustria, por sector marítimo pesqueiro, como da Asociación dos Consumidores e dos Consumidores en xeral. Xa que, estamos ahora mesmo nun contexto moi complexo, nun contexto de sometido a tensións inflacionistas e de progresivo descenso do consumo de produtos da pesca. Hai que poñer de manifesto sobre o sector marítimo pesqueiro que a cadena Marindustria en Galicia é un sector estratégico para a nosa comunidade. Representa o 5% do Produto Interior Bruto e supón ao redor de 50.000 empregos directos. Unha relevancia que tamén trascende do económico, xa que é un sector moi relevante polo seu papel dinamizador das comunidades costeiras e que axuda, tamén hai que decilo, a fixar a población nestas comunidades, nestes territorios. E tamén é un sector importante, un sector relevante, xa que é imprescindible para garantir a nosa soberanía alimentaria, tanto da nosa comunidade, do Estado e do resto de Europa. Non podemos esquecer que en Europa o 70% dos produtos da pesca que se consumen proceden de fora, son de importación, co cal é moi importante implantar medidas que velen por garantir a seguridade alimentaria das poblacións e da soberanía alimentaria dos territorios. O sector marítimo pesqueiro tamén é un sector provedor dunha proteína de altísima calidade. Os produtos da pesca son moi beneficiosos para na saúde dos consumidores e tamén son moi beneficiosos para o medio ambiente, xa que teñen os produtos, sobre todo procedentes da pesca local, da pesca de cercanía, son produtos con unha baixa pegada de carbono. Non esquezamos tamén que o descenso do consumo de peixe é un reto non só para as administracións, senón que é un reto tamén para o resto da cadena Marindustria. É un reto, é unha tarefa que ao sector se pon a si mesmo o traballar para aumentar o consumo e nos pon tamén as administracións. É por iso que, co obxectivo de axilizar ao máximo a posta en marcha destas accións, levamos xa no mes de maio ao Consello da Xunta as bases para seleccionar a entidade colaboradora na xestión deste programa. Bases que, como resultado deste proceso, formalizamos o correspondente convenio no pasado mes de xuño. E, desde o mes de xuño, estivemos a traballar ata agora para a posta en marcha da plataforma para o desenvolvemento desta medida. Plataforma tecnolóxica, plataforma informática que nos axude a xestionar este bono. Ahora, coa aprobación da orde no día de hoxe no Consello da Xunta, onde establecemos as bases para a adhesión dos establecementos detallistas e para a activación do bono peixe. Esta orde será publicada o día 10 de xullo, o xoves desta semana, e así encaramos a última fase da tramitación do bono. A partir do día seguinte, a partir do venres 11, poderán solicitar a súa participación, a súa adhesión ao programa, todos os comercios retallistas de peixe que cumpran os seguintes requisitos. En primer lugar, teñen que desenvolver a súa actividade comercial en Galicia. É dicir, teñen que contar polo menos con un establecemento retallista en territorio galego. En segundo lugar, deben reunir condicións que legalmente se establezan para realizar esa actividade. Tamén poden ser persoas tanto autónomas como poden ter un establecemento autorizado para a venda de produtos pesqueiros frescos e deben estar dados de alta en algún grupo ou epígrafe do IAE que se recolle no anexo da orde que se publicará o xoves. E tamén outro dos requisitos legais que están obrigados é estar dados de alta no Regasa, no Rexistro Galego Sanitario de Empresas e Establecementos Alimentarios.
Sobre os establecementos detallistas que se poden adherir, decir que na nosa comunidade temos aproximadamente 1.600 establecementos de distribución detallista de peixes e mariscos, potencialmente participantes no programa. E entre os que están as principais cadenas que xa manifestaron o seu interese en participar nesta iniciativa e coa que nos levamos reunindo varias veces para que se poñan a funcionar e sea o máis exitoso posible. Por iso quero aproveitar tamén a animar a todas as peixerías a que se adhiran a este programa, xa que elas xogan un papel fundamental, é dicir, este primeiro paso da adhesión é a primeira tarefa que temos para reverter a tendencia baixa do consumo de peixe e de mariscos por parte da cidadanía. 2 semanas despois de iniciar este proceso de adhesión, é dicir, o luns 28 de xullo, será cando estarán dispoñibles para a súa descarga os bono peixe, aos que se poderá acceder desde unha plataforma en concreto, unha plataforma específica, que a dirección é bonopeixe.gal, a través tamén dunha app para móviles deseñada especificamente para esta campaña e que cada cidadán poderá descargar nas súas marketplace habituais dos seus dispositivos, ben para Android ou para iOS. Poderán usar estes bonos por valor de 50 euros todas as persoas maiores de idade e que estén nese momento, que residan nese momento en Galicia, que podan acceder a algún dos establecementos que estén adheridos. E a campaña por a disposición liberará cada semana 250.000 euros ata un máximo inicial de 10 semanas. É dicir, durante 10 semanas poñeremos a disposición dos consumidores, dos cidadáns, 250.000 euros para que poidan consumirse nas peixerías que estén adheridas. Cada un dos bonos, cada vez que un cidadán, cada vez que un consumidor se acerque a unha peixería, se lle permitirá, se lle fará un desconto do 25% da súa compra en peixe ata un máximo de 5 euros por semana, sen exixencia de un importe mínimo. E no caso de ter descontos non utilizados en semanas anteriores, poderán usar ese desconto na semana seguinte ou nas semanas seguintes, sempre que ese desconto non supere 25 euros na mesma semana. Entonces, facer notar que é a primeira vez que se lanza unha medida deste tipo para incentivar o consumo de peixe e mellorar a súa comercialización, polo que estamos ante unha medida pioneira que, a través da cal, o Goberno galego destina 2,5 millóns de euros cofinanciados polo Fondo Marítimo Europeo da Pesca e da Acuicultura e que volve a demostrar con feitos o compromiso da Xunta co conxunto da nosa cadena da marindustria. Unha xestión que, como ben mencionaba o presidente, contrasta coa do Goberno central, xa que contradí as recomendaciones da Organización Mundial da Saúde e das súas propias, xa que propón, a través dunha norma que está a tramitar a limitación do consumo de peixe nos comedores escolares e, sobre todo, que leva anos negándose a rebaixar o IVE do peixe, do marisco e da conserva, como demandamos desde a Comunidade Autónoma de Galicia e como demanda o propio sector. Unha medida que consideramos estimularía a demanda interna, estimularía e incentivaría a creación de emprego da cadena marindustria e melloraría a dieta e a saúde dos consumidores. Así o avalan os estudios de distintas universidades galegas, recomendacións de expertos, as institucións comunitarias e contamos tamén coa medida positiva que tivo esta experiencia en outros países como en Portugal. Pola contra, na Xunta seguimos traballando e poñemos en marcha novas medidas como a que nos ocupa. Facémola con esta iniciativa que xerará un impacto económico de polo menos 10 millóns de euros mediante o impulso do consumo. Reforzaremos así a nosa cadena de produción e comercialización, reactivando e dinamizando ao mesmo tempo os establecementos comerciais de proximidade adheridos á campaña. Crearemos, a través dela, hábitos de consumo onde os produtos pesqueiros van a ter un maior protagonismo nas dietas dos nosos consumidores. Contribuiremos tamén á soberanía alimentaria da nosa comunidade, dando un papel esencial
ao noso sector pesqueiro. O máis importante da Unión Europea é un modelo de xestión responsable e sostible dos recursos mariños. E melloraremos tamén así o benestar da cidadanía, xa que promoveremos unha maior presencia dos produtos mariños na nosa dieta con importantes beneficios para a saúde polas excelentes calidades nutritivas que teñen os produtos do mar, entre as cales permitirán previr múltiples doenzas e enfermedades. E concienciaremos tamén ao conxunto da sociedade respecto da importancia de que se inclúa o peixe e o marisco nas múltiples elaboracións da dieta do noso día a día no marco dunha dieta variada, dunha dieta equilibrada, en resumo, fomentando o uso, o reforzo do noso modelo de dieta como é a dieta atlántica. E tamén poñendo en relevancia a despensa excepcional das nosas rías, un produto recoñecido no mundo enteiro polo seu sabor, pola súa excelencia e que constitúe un dos máximos expoñentes do que significa Galicia calidade para o resto do mundo. Polo tanto, é a nosa responsabilidade poñela en valor. Nesta tarefa, estamos traballando no Goberno galego, sempre da man do sector do mar de Galicia, artellando sempre medidas que respondan ás súas necesidades e que permitan afondar no seu liderado no ámbito pesqueiro. A implementación desta medida evidencia, unha vez máis, que Galicia cumple e fai abrindo camiño cunha nova iniciativa que afonda no traballo que vimos desenvolvendo nos últimos anos no ámbito da promoción de accións exitosas, como, por exemplo, a nosa última campaña que é a Galicia sabe amar. Un labor na que tamén colaboramos estreitamente coas entidades máis representativas do sector. Unha cadena mar-industria que reclama accións concretas, accións directas e accións efectivas a todas as administracións. Un chamado que o Goberno galego volve a atender impulsando esta nova medida que é o bono peixe. Moitas grazas. Quedo á súa disposición se teñen algunha pregunta ou algunha dúbida. Muy bien, gracias. Bos días, presidente. Quería preguntarlle, despois da fin de semana do Congreso do Partido Popular en Madrid, se cree que esa viraxe cara aos postulados de Vox é acertada, tamén se cree que non hai un excesivo clima de euforia dentro do seu partido, tamén en vista de que diversas enquisas amosan que o electorado descontento con Pedro Sánchez está optando máis pola opción de Vox e non do Partido Popular. Gracias. Bueno, empezo pola segunda. No, clima de euforia no, creo clima de responsabilidade frente ao que eu percibín, que é un partido que estás a preparar para o que eu agardo que pase canto antes, que haxe un cambio de goberno en España, sen dúbida, quen está chamado a encabezar ese novo goberno Alberto Núñez Feijóo. Por tanto, un partido con moita responsabilidade e que chega moi unido coas cousas moi claras e que, lóxicamente, a calificación de fora pode vir de contrastar co que estaba pasando ao mesmo tempo o sábado no Comité Federal do Partido Socialista, onde, efectivamente, o clima de funeral, se me permiten, entre comillas, funeral político, era máis que evidente. Respecto á primeira pregunta, eu estaba ali onte, escoitei Alberto Núñez Feijóo, creo que falou moi claro en moitos medios de comunicación, e moita xente ali o recalcaba, e creo que o que había que facer nun momento como ese, o que dixo Alberto Núñez Feijóo, é que, dende a súa vocación, moito máis nestes momentos, creo que é o momento de ter esa perspectiva de abarcar un amplio espectro político, a súa única liña vermella era, e lo dixo claramente, e eu, ademais,
Reafirmo que estou totalmente de acordo con iso, a súa liña vermella era Bildu, ou era do Partido Socialista no seu día, ata que, como tantas cousas, cambiou, e o que pretende ter un goberno sólido, e un goberno sólido é un goberno, decía tamén, aspiraba a gobernar en solitario. E, por lo tanto, o que eu vou facer como presidente do Partido Popular de Galicia é traballar para intentar que eso sexa así. Foi o que dixo, creo que é algo co que están de acordo, van a estar de acordo moitos millóns de españois. Espero que os suficientes. Boa tarde, presidente. Dúas cuestións. A primeira é unha enquisa deste fin de semana que decía que sobre o 56% da poboación galega estaban contra o proxecto de Altri e apuntaba que alrededor do 39% incluso dos que se recoñecían como votantes do PP estarían en contra deste proxecto. Como valora eses resultados? E a segunda, respecto a unha noticia da cadena SER de hoxe que fala de que en centros de Vigo, as urxencias dos centros de saúde de Vigo están sendo derivadas a PAC pola falta de persoal. Se non supón isto un pouco cuestionar o que é o plan de cobertura de sanidade deseñado polo Sergas para o verán. Gracias. Un momentiño. Mire, respecto ao proxecto de Altri, calquera proxecto industrial, non... con independencia das enquisas, que poden ser variables en o momento en que se fagan, e hai diferentes enquisas e enquisadores, o que eu podo decir é que a liña da Xunta de Galicia sempre vai ser a mesma. Aqueles proxectos que cumplan medioambientalmente serán apoiados e os que non. A partir de aí hai moitos exemplos anteriores de proxectos que no seu momento partidos políticos que se están a manifestar frontalmente decían o que decían coa mesma radicalidade coa que ahora se opoñan a que eses proxectos que non quería que se instalasen exista a posibilidade de que deixen de funcionar e que se vayan a outro lado. Por lo tanto, eu creo que a mellor liña é a liña obxectiva, é a que estamos seguindo e seguiremos con calquer proxecto industrial, con independencia de opinións que eu respeto, pero creo que a miña responsabilidade como gobernante que acabo de decir. Respecto á segunda pregunta, bueno, estamos na época do brao. Dende o principio, non vai ser nin o primeiro nin o último, é un momento de especial tensión porque sempre decimos o mesmo. Os profesionais tamén teñen dereito a descansar e tamén hai zonas onde se produce unha maior afluencia de doentes, desplazamentos, aparte de outras circunstancias puntuais que pode haber en algún caso, a obriga da Xunta de Galicia a Consellería de Sanidade é facer un plan de contingencias como estamos facendo sempre. Por lo tanto, eu volvo a transmitir tranquilidade. Non é sinxelo unha planificación na tempada estival, pero eu agardo que todo salga ben e transmito unha mensaxe de tranquilidade fora de que se poida estar producindo, iso descoñezo, un problema puntual, pero que existe unha planificación e que, bueno, vostedes o coñecen, entre prolongacións residentes de último ano voluntarios, a cobertura eu podo garantir, insisto, fora de temas puntuais, que vai supoñer unha tranquilidade para todos aqueles que necesiten estes servicios. Eu quería volver un pouco ao tema que lle preguntaron do Congreso. Quería saber como considera que lle afectou a Galicia, se o partido aquí sae reforzado, se cree que iso é así ou non. Gracias. Sí, mire, eu decía antes do Congreso, sin saber exactamente, porque é unha potestade do presidente, de Alberto Núñez Feijóo, decidir cantas e quen van ser as persoas que o acompañen nos máximos órganos de decisión, que o tema das cuotas tomadas así, como unha porcentaxe, para mí non tiña demasiada importancia, dende o momento, ademais, en que o máximo responsable do partido é un militante do Partido Popular de Galicia. É certo que, despois, a vista do resultado do Congreso, as persoas elexidas, creo que para estar especialmente orgulloso, e hai militantes moi significados que ou continúan ou van a estar por primeira vez nos órganos que resultaron elexidos do Congreso. Se este é un recoñecemento a potencia e importancia de Galicia dentro do partido, bueno, se é así, eu agradezo moito. O que imos facer é seguir traballando para que esta forza especial, que creo que se percibiu a Rianxeira, ao final non é máis que un pequeno, é unha mostra ao exterior do que supón o Partido Popular de Galicia no Partido Popular de España. Eu, se me permite unha cousa, por resumilo, canto máis sone a Rianxeira nun Congreso do Partido Popular de España, mellor irá o Partido Popular de Galicia ou de España e tamén probablemente España.
Imos deixar a Xusa para o final para manter os costumes. Eu tiña dúas preguntiñas sobre o Congreso, unha sobre Vox, que se lle preguntaron. Quería saber que lle parece esta apertura, pero sobre todo porque a nova portavoz de Ester Muñoz xa ven de matizar hoxe que se os votos dan para unha vicepresidencia de Abascal, pois que sería un asunto que habería que valorar. E quería preguntarlle tamén porque, de novo, o presidente valenciano Mazón foi recibido con aplausos e con ovacións, como que lectura fai disto. E logo xa en clave galega, cando ainda non se apagaron as polémicas, as voces que falan de censura respecto á neutralidade ideolóxica da que se fala de cara a este curso na educación, estes días soubemos que a xerencia sanitaria de Lugo prohibiu que se coloquen cartéis informativos nos centros sen o permiso da propia xerencia, e mesmo mandou retirar algún. Quería saber como valoraba vostede esta decisión, se ve algún tipo de relación entre ambas e que pensa que se busca con todo isto. Graciñas. Sí, respecto á primeira pregunta, que volvo a dicir é que estaba ali, pero que moita xente que non estaba ali tamén o escoitou. O que dixo Alberto Núñez Feijóo, se hai outras interpretacións, cada un é moi libre, e en todo caso, calquer matización ou calquer aclaración, non o sei, se corresponde facela, que tampouco sei, lle corresponde facela a él, lóxicamente. Eu o que escoitei onte, e o que creo que non ten variado é a súa intención, e creo que hai que facer de ter un goberno forte, para iso é necesario ter o respaldo da Abondo. Incluso se cuantificou en 10 millóns de votos para, dende a centralidade, poder representar a canto máis persoas millor. E, polo tanto, isto é o que se dixo onte, o que eu escoitei, e polo que nos imos traballar, sin unha dúbida. Nos poñemos inmediatamente a isto, despois do que pasou no Congreso, creo que foi tamén un chute de moral, a palabra non é moral, é de responsabilidade para traballar nese sentido. Respecto aos aplausos, ali estábamos todos os presidentes e presidentas autonómicos, había xente de todas as comunidades autónomas, e creo que todos sentimos o cariño e o respaldo da nosa xente. Eu, dende logo, do Partido Popular de Galicia, especialmente, e agradecí moitísimo, e creo que dimos mostras, me remito á resposta anterior, da nosa presencia incluso sonora e notoria. Respecto á terceira pregunta, creo que é lóxico que se nun centro público os cartéis que se teñan que colocar terán que ver co servicio público que se presta nese centro e non para lanzar consignas de tipo político, que creo que é o que se referían eses cartéis. Por lo tanto, por suposto que todos os colectivos teñen dereito a expresar as súas reivindicacións, pero creo que hai canles para facelo e, sobre todo, lugares para facelo, que non eran eses. Só por matizar que o cartel en cuestión era un cartel que informaba da ausencia dun dos médicos e de distintos horarios. Non sei se se pode considerar unha mensaxe política ou é outro motivo. Pero estou seguro que esa información, por canles oficiais, como hai que facela, xa se suministra na Consellería de Sanidade. Bueno, bos días. Bos días. Bueno, simplemente un comentario. Supoño que da Rianxeira tamén o miudiño, non? Digo, para que non se sintan ofendidos o medio noutras partes de Galicia, non? Nada, sobre este congreso quería preguntarse hai dúas persoas elegidas polo propio presidente. Quería preguntarse, consultou a vostedes esa elección, que é Elena Candia e Romai Beccaria. Sobre Romai Beccaria, claro, quería preguntar tamén, ten xa 91 anos e cree que pode estar ou facer un papel importante nese comité de dirección. E despois, dúas cuestións máis. Unha relacionada con, licitaban hai moi pouco aquí no Consello da Xunta os 5,5 km da autovía da Costa da Morte, e hai críticas porque din que finalmente non é unha autovía, senón que é unha vía de alta capacidade e que non se dá acabado con esta infraestructura prometida durante o Plan Galicia, non? É dicir, fai xa 2002, fai xa 23 anos. E o Partido Socialista organizaba un acto fai uns días tamén para denunciar esta situación. E unha última cuestión ten que ver tamén con o Pazo de Meirás. Houve xa unha nova victoria, digamos, para as administracións, que a volta das estatuas do Mestre Mateo.
E hai agora tamén unha pequena demanda que é a chamada Casa das Cunchas, que queda ao lado do Pazo de Meirás, e que quedou nun limbo xurídico. Quería preguntarle se a Xunta vai facer algo ao respecto, é dicir, se vai a pedir tamén que se incorpore ao patrimonio público. Gracias. Sí, respecto á primeira pregunta, hai, efectivamente, 5 vogais do Comité Executivo, os mesmos estatutos ODIN, son de designación directa do presidente, polo tanto, el decide quen poden ser. Se me pregunta, a mí me parecen dúas magníficas eleccións, e que casi o 50% non chega, pero 2 de 5, se san militantes do Partido Popular de Galicia, pois unha mostra máis de todo o que veño dicindo. A partir de aí, se vostede me preguntaba polo señor Romai, se el se sinte con forzas, cree que pode seguir aportando, estou seguro que por parte de Núñez Feijóo foi unha boa elección. Respecto á segunda pregunta, o Partido Socialista, eu creo que o que lle pillou descolocado foi que seguíramos. Eu teño dito que creo que antes de plantexarse novas infraestructuras viarias é necesario rematar as que xa existen e, por tanto, eso é o que imos facer, ten os seus trámites e supoño que o que lle descoloca o Partido Socialista é que fixéramos precisamente iso. E se non o estivéramos facendo, estaría reclamando o que xa fixemos. E respecto á terceira, a terceira pregunta, acabamos de coñecer esta nova, que é unha boa nova, e podo asegurar que si hai posesións que, do punto de vista legal, e esta vostede decía que está no limbo, non deben estar, e hai posibilidade de recuperar pola Xunta de Galicia, claro que o estudiaremos e, se é posible, iremos para adiante, pero agora mesmo non lle podo decir nada máis porque descoñezo realmente as posibilidades e a situación. Moi ben, moitas gracias. Aguasana, el gesto más sencillo para empezar a cuidarse. A mí me la recomendó el pediatra cuando nacieron mis hijos y desde entonces no compro otra. Esta por papá, esta por mamá e esta por... Por esa xente que pasa tempo lonxe de fogar, para que nós podamos disfrutar dunha pescada verxe en calorías e grasas.